A Xunta presentou esta mañá o plan para ordenar a contorna do complexo hospitalario de Santiago. O obxectivo é mellorar o tráfico e o aparcamento adaptando o crecemento do hospital. Considerado de interese supramunicipal, o proxecto de ordenación da contorna do Chus prevé unha mellora no sistema viario dos accesos que converterá en acceso principal unha nova vía que o conectará co periférico, nun perímetro que dará entrada tamén pola Glorieta da Choupana, a Avenida de Barcelona e o Campus Sur. A actuación máis inicial, máis inmediata que faremos é a Glorieta da Choupana, toda vez que xa está recollida no planeamento. O resto de actuacións precisamos da aprobación definitiva dese proxecto de interese autonómico, que contamos con que se aprobe definitivamente, se é posible xa, no vindeiro verán. Este plan de interese autonómico, PIA, inclúe a construción dun aparcadoiro de 1.500 prazas. De xeito provisional, prevese habilitar 500 aparcamentos. Así, aproveitando a oportunidade estratégica do PIA, dende a Consellería de Sanidade apostamos por darlle un maior alcance á ampliación do complexo hospitalario universitario, priorizando as actuacións que consideramos necesarias no corto plazo. Entre elas o edificio C, onde irá a unidade de reproducción asistida e mama, o centro de protonterapia e urxencias. O PIA inclúe tamén actuacións de axardinamento, humanización e mellora da mobilidade na zona hospitalaria.